Despedimos Coutovivo a bordo do Chasula, unha embarcación tradicional que hoxe alugou un grupo de amigos para pasar unha xornada de pesca nas Rías Baixas. Trátase dun barco con moitísima historia e emblemático e a xornada foi, como imos ver de seguido, moi proveitosa pros nosos protagonistas. A ría de Muros e Noia foi o lugar escollido por este grupo de pescadores para gozar dunha xornada de pesca a bordo do Chasula. Este pesqueiro, construído no 1958 e restaurado ao detalle, organiza xornadas de pesca en distintos lugares das costas galegas. Algunhas veces o barco alúgao un grupo de amigos, pero noutros casos, pescadores de distintos lugares póñense en contacto a través da páxina web para alugar o Chasula. Estou pescando con coreana, cunha miñoca comprada, e tal bastante dura, e a ver si... Pero non estou vendo... Non se nota nada de momento. Los cebos buenos normalmente para venir a pescar al barco son el camarón vivo, la coreana, la miñoca de tubo. Son cebos que van muy bien. A mañá vai avanzando e o sol loce cada vez máis. Isto non favorece demasiado a pesca, pero para navegar as condicións non podían ser mellores. Pasa que hoy es un día que está bastante soleado, el mar se mueve poco y los peces así muy activos no están. Veña, ide por máis. Ainda que non pesques, o importante é estar no sitio. E, bueno, vaise no momento dache rabia non pescar e tal, pero logo despois pasache o momento ese, acórdalo, pois, que o pasaches ben, que te metiches ca xente, que a xente se meteu contigo, sabes a camaradería que hai e tal. Eu son un dos primeiros en que me meto ca xente e tal, para facelo un pouco máis levadeiro e máis divertido, non? Os tripulantes do Chasula son moi diversos, dende os máis expertos pescadores ata aqueles que están comezando, e dende o grupo de amigos de toda a vida ata os afeccionados que se coñecen a bordo deste barco. Iso sí, pescadores todos eles que buscan o mesmo. Poder disfrutar dunha xornada de pesca deportiva tanto con grupos xa feitos como de descoñecidos que se poñan en contacto a través de nosa páxina no noso blog de pesca, Chasula Pesca, entón nos van enviando información e según a característica dos pescadores, tanto si son semiprofesionales, digamos, o sea, con experiencia, como si no, diseñamos tanto os grupos como a actividade e o tipo de pesca que imos a desarrollar según as características da xente. É unha experiencia moi bonita porque chegamos a poñer en contacto a xente que nunca se coñeceu, que non lle saldría moi costoso contratar unha xornada de pesca, así se divide, está sendo moi satisfactorio as amistades que se realizan. Está comprobado que los días que están para navegar y tomar el sol no son los días de pesca. Como esté mal quieto y mucho sol. Despois de probar un par de posturas, parece que as pezas comezan a sair. Luís e Suso pícanse un ao outro a ver quen consegue a peza máis grande. Una fanequita. Vense moitos escarapotes de pedra e algunha que outra faneca. É a pesca que eles chaman borralla. Suso ten algo máis de sorte e saca unha maragota algo xeitosa. Non son partidario de cambiar tanto de sitio, son máis partidario de soltar máis cabo, menos cabo e probar sempre no mesmo sitio, senón estás perdendo tempo dun lado para outro e intentando
poñerte nunha postura e tal, é preferible esperar nesa, aguantar, sabes? Se é o cambio de marea ou o cambio de algo. Estamos ahora de fondo. Esperar a ver si entra o peixe. Ahí. Es peleona. Estamos en una zona hay muchas grietas en las piedras. Pues lo notas con el plomo, según se mueve un poco el barco, van notando el fondo irregular. Por un lado no es muy bueno, pues puedes enganchar fácil, pero por otro lado es bueno porque es donde se apostan los sargos, en la grieta de las piedras. Y cuando menos lo esperas, le sorprendemos y con suerte lo pescamos. O Chasula foi construído no 1958. Nas súas orixes respondía ao nome de Novo Jorge e era unha tarrafa, un barco destinado á pesca do cerco. No 1985 cambiou de dono, pasou a chamarse Ricardo Chiquitín e converteuse nun bateeiro tamén emblemático. Isidro, o actual patrón desta reliquia, decidiu poñerlle Chasula para recordar esta arte de pesca. Tendo elixido os nomes do barco, así como recuperar o nome antigo do barco, que era o Novo Jorge, de Malpica estábamos... E escoitei a un vello do Grove que iba a preparar as artes para ir a pescar ao día seguinte, un jubilado, para ir... Eso, dixo, vou preparar as chasulas para mañán e ir a pescar. Levo bastantes anos nesto e foi a primeira vez que escoitei a palabra chasula, explicoume o significado delas que consiste consiste en amarrar a línea por este e por aquí as picas para ir ás fanecas e a curvelo e non se líen no aparello. Separaron. Eu non o coñecía e decidín poñerle o nome Chasula por sonoro e para que non se me esquecera nunca máis a existencia disto. A tipoloxía é a transición da pesca vela e remo artesanal ao paso da incorporación dos motores, tres barcos casi iguales a estes, do 1920-1919, que a transición da pesca artesanal á pesca industrial. Que pasa? Co tempo, estas popas, non sei se estas popas de rabo de galo, esta tipoloxía, por esnovismo, por tal, deixáronse de recomendar a súa construcción nos anos 60-70. Por parte dos ingenieros navales. E, de repente, unha fisonomía preciosa de embarcacións, actualmente, pois, deben existir 4 ou 5 copas de rabo de jalo, que se chamaban. Moitas son as historias que gardan os camarotes deste barco, moitas as que se contan e probablemente máis aínda as que só quedan na memoria dalgúns dos seus tripulantes. Con todo, pros máis curiosos que soben hoxe o Chasula, Isidro aínda ten algunha. En concreto, ten é un barco recoñecido en Malpica, na zona en que o barco era moi pescantín, cando a verdade é que o patrón conta moito, pero sempre se fala do barco. Me contaban que no 77, nun lance, en vez de coller sardiña o xurelo, pillaron robalo, e que cada mariñeiro cobrou nese día 500.000 pesetas do 77. Entón, a fama do barco a ten e espero que continue tendo. Aínda que o patrón nunca é obxectivo falar do seu barco, neste caso os que tiveron a posibilidade de navegar no Chasula danlle a razón. É un dos poucos barcos aos que aínda lles queda ese encanto, o encanto dos mariñeiros de antes, o encanto das historias do mar.